Marín se prepara para celebrar a vindeira fin de semana, os días 11, 12 e 13, o Campeonato de España de Tatami Sport, unha cita que será organizada nesta ocasión polo Club ABP Sport de Pontevedra. Point fighting, donde se permite el contacto muy suave con protecciones, no se permite el KO y es entre 8 años y 19 años en sus distintos pesos y categorías. La prueba del Ice Contact, que es un combate continuo, donde se da el resultado al final del combate, tipo boxeo, y kick light, que es lo mismo que el Ice Contact, pero que se permite la patada a las piernas. Dende o Concello amósanse contentos de poder acoller esta cita deportiva. No es el único evento que va a haber, no quiero hacer tampoco más publicidad, no es el único evento que va a haber ese fin de semana tampoco, porque va a haber otros eventos deportivos, pero sí que es maravilloso tener un evento, un campeonato de España de selecciones autonómicas con tanta participación en una localidad como la nuestra. Y estamos encantados de que se hagan estos eventos y que se vuelvan a repetir en el futuro. Unha cita onde participarán preto de 1000 competidores nas categorías infantil, cadete e júnior. Os pequenos do ABP xa están listos e con moito ánimo para celebrar este campeonato. Lo primero, dar todo lo que tenga, las armas que tenga para poder ganar el campeonato y luego eso, ganar el campeonato. Esforzarnos y dar lo mejor que tenemos. Un campeonato que reunirá en Marín a equipos das 17 comunidades do noso país, aparte do persoal técnico e federativo. Unha cita que na pasada edición contou cunha afluencia de máis de 3.000 persoas de público durante as xornadas deportivas. Así que xa o saben, o pabellón municipal de Marín acollerá a vindeira fin de semana este Campeonato de España de Tatami Sport.